grabar esto. ¿Ya está? Sí, sí, sí. Ah, vale, fenomenal. Buenas tardes. Un saludo a Campolongo. Ben, boa tarde, benvidos e benvidas a todos a cuarta e penúltima xornada destas entrevistas. Esta vez a Cuberto, este brand tan maravilloso que temos este ano, non? Esta é unha iniciativa da Concellería de Normalización Lingüística do Concello de Pontevedra na que falamos con persoas que son referentes no seu ámbito e que usan o galego de xeito consciente. Recordade que tamén nos podedes seguir en Instagram, en Facebook, en directo, no Facebook e no Instagram do Concello. Xa casualidade, non, que hoxe nos cadrar aquí sobre estas tabuas do Teatro Principal, porque estamos na compañía de dous auténticos animais escénicos. Aquí a miña esquerda teño a Carlos Blanco, por si alguén de casualidade hasta aquí non o coñece, contareivos que é actor e director teatral con máis de 30 anos de experiencia, é un referente indiscutible do humor galego. Como actor, vímolo tanto en series da TVG como Mareas Vivas, como noutras rodadas en castelán, La Unidad, Fariña, Los Favoritos de Midas, son algunhas das últimas que fixo, e tamén en películas de Almodóvar, de Gerardo Herrero. E ademais, como autor e director, creou múltiples espectáculos, tanto só como en colaboración de outros artistas como Manecas Costa, Luis Davila ou Xosé Antonio Touriñán. Por exemplo, soarabos Menudo Día, Somos Criminais, unha xa deles. O meu carón, temos tamén a David Amor, que é un veciño noso. E gracias por vir, non? Gracias por vir, por suposto, isto non é nada. A David coñecémolo aquí en Pontevedra xa 20 anos, que era xogador de balonmán, quería ser profe, estudiaba ciencias de actividade física e do deporte. Non sabemos ese tema que tamé o pai diante. Ui, non dixen nada. Pois nada máis que se lle ocurriu presentarse un casting da TVG, do Rei da Comedia, e a partir de aí cambiou a vida. Foi aquí, neste teatro. O sea, que volvemos aos orixes do círculo aí. Pois nada, que che cambiou a vida totalmente, non? 100%. E de aí, pois nada, a tope coa interpretación, 10 anos de carreira en Galicia, despois fochaste a Madrid, aí xa empezaches a compaxinar, pois eso, traballos tanto aquí como fora de Galicia, e platós de televisión, teatros, teles, series, de todo, non? Ven de esquiar en Málaga, que soy moi complicado, tío. Cuidado, ese é un mérito. Quén esquía en Málaga, David? Todo vestirse, con 38 grados de temperatura. Que non se esquí acuático, non? Efectivamente. Perdón, chico. Nada. Isto vai ser así todo o rato, chico. Vale, é unha cantada. Xa te vamos avisando. Non sei como se portaron estes días. Facemos monólogos, entende? Sí, estamos nerviosos por falar, nos. Claro. Xa hai un rato que... Pois... A ver, calade, que ten que falar ela. Pois, vos ides a volver a Pontevedra en setembro, verdad? Sí, cómicamente. Si non chove. Mañá suspendemos en Vigo, que tiñamos 2000 entradas vendidas, nos va bárbaro. Quinta suspensión consecutiva, primero el COVID, ahora la lluvia. Ya veremos despois que toca. O que teñen presas esas entradas, mellor que nada. Bueno, vos sodes galegofalantes desde pequenos? No, no meu caso non. Quero dicir, amigos, meus pais educaronme como casi todo o mundo aquí. Eles falaban galego e con nos en castellano. Yo fui a las monjas franciscanas de Villa García, allí con las monjitas. La madre pura, la madre Carmen, la madre Teresa de Calcuta. No, meu caso foi unha decisión moi consciente e tivo a ver coa entrada na Radio Galega. Cando entrei na Radio Galega, viña da SER, onde facía radio en castellano, entrei na Radio Galega e parecíame ridículo falar no micro en galego e fora do micro non. El ojo na sementa de Lois foi fundamental. Bueno, Nuria, a miña ex, a nai de Lois, é profesora de galego, é licenciada, ten 3 licenciaturas, é un injún, a 3-0, Jaño Munuria, por coleada, é unha delas era de galego portugués. Entón, ainda que éramos mozos en castelán, Villa García non había moito onde máis, máis onde ir, Villa García centro, estou aí hablando,
E nada, o nacer Lois sí que foi unha decisión absolutamente dos dous, de criálo en Jalejo, e todo encaixaba porque ela estaba na facultade aprendendo, bueno, ela primeiro fixo a licenciatura en francés e despois en Jalejo, e xa todo encaixaba, e a partir de aí falo, Lois ten 33 anos, ou seña, uns 35 anos máis ou menos, 34 e medio. Mesa arriba, mesa abaixo. Para que falo Jalejo así de xeito habitual e consciente. Non é fácil cambiar, por exemplo, na cama, follar en Jalejo, cando non estás... Hai criaturas que estou mirando. Bueno, bueno, un poquito das cousas de mamá e papá en gallego. Pero, efectivamente, se aprenden en galego, podes falar deso. Sí, castelano, pero afaste, afaste. Sí? Afaste, sí. Bueno, a mí me lo imponen, entonces o gallego está imponido. Yo estoy en contra de que se lo impongan. No, eu non foi tan consciente, pero bueno, creo que a miña carreira en comparación con a de Carlos é inconsciente. É breve, é breve, claro. É inconsciente todo. Eu foi natural. Me criei nun ambiente que se falaba galego-castelán e empecé a pasar moito tempo con a miña avoa e creo que de me veo o galego. E pasou a ser, creo que, a miña lingua principal. Así... Tamén cando se eches do armario, xojando a Lomán, non? Tamén, moi... eso xudou moito. No? Sí, sí. E despois, bueno, cando me presentei aquí no casino, foi cando realmente empecé a falar na galego. Na posta de largo, na posta tua. De largo, e dixe, agora falo galego, non? Buah, había guardia marinas atrás del, mi má. Non me extraña tampouco. Non sei se quedou respostada. Sí, sí, perfectamente, sí, sí, sí. Bueno, vos vivides e traballades en galego, se vos deixan, non? Porque claro, se rodades en Madrid. Sí. Igual non é plan, como vai eso? Que lugar ocupa o galego no audiovisual agora mesmo? Guau. A ver, eu traballo en Jalejo, traballo en castelán, teño traballado en catalán, algunha vez en inglés, en mal inglés, e incluso en ruso, recentemente nunha fusión en Madrid, que tiña a metade do texto era en ruso. Entón, bueno, non somos actores, aprendemos textos, memorizas textos, test coach, que che pode botar unha man, véxase pues, Bardem cando fixo de Ramón San Pedro, no acento, no que podes mellorar. É un xeito natural, para min é máis cómodo contar en Jalejo e actuar en Jalejo, dun xeito natural. Pero non tengo problema ninguno con hablar en castellano. Ademais, co aprendizaxe das monjitas, veuche super ben. E aparte, desde que fixamos Fariña, ata o acento justa. Eso, aí... Entrou ben, non? Entrou ben, entrou ben. Que antes dicían, joder, que lo gallego, e agora dicen, mire, ese acento me gusta. Conste palabra e non é broma. Que eu levo un montón de anos intentando facer un papel de alto ranjo social. Poñamos un xuiz, poñamos un enxeñeiro de telecomunicacións, poñamos un piloto de avión con fuerte acento gallego. Cousa que non o ven. Que non entenden que un piloto pueda hablar con acento gallego. Por exemplo, nos favoritos de Midas, Luis Tosar... A ver, non é que o forzara, pero tampouco disimulaba moito, non? Non, aí nos deixaron bastante manga ancha, non? E Luís, que perfectamente pode facelo con ou sin, aí escolleu ese camiño que me pareceu moi guai, que fora un empresario multimillonario e con acento facendo jaleo. Aquí témolos, quero dicir, non hai que ir a máis que Arteixo. Verdad? E ali tes varios casos, non? Bueno, en San Genjo a día de hoy, vamos. Sobre todo hoxe. Hai fiestas en casa de Polola que se habla así. Ao principio, supoño que os andaluses pasan igual, non entendían unha andaluza que non fose chacha ou que non fose tal, non? E a nos, lembrade que Xandas Canicas, que era daqui, non? Facía serenos no cine español, era el sereno, sempre había el gallego que salía, sí, enseguida le abro, ¿no? Bueno, ou taxistas, dábanos determinados roles sociais con este acentiño noso, pero creo que xa non é así, e creo que o feito de tosar en Los Favoritos é moi claro. E ti conta como vai audiovisual, que así completamos. Eu é como son moito máis novo que Carlos. Moito máis. Non se nota, pero... Non, a verdad que creo que sí que houve aí que se allanou moito o camiño e a verdad que xente como Carlos ou que facía de maneira consciente, pero nos percibíamoslo de maneira moi natural e era un orgullo e os que empezamos aquí a contar, pois sempre foi un referente. Entón,
xa non tiñas ese sentido de ai, isto que fago. O primeiro que fixen en Madrid foi con acento galego, que foi facer un programa que era el Club del Chiste, e eu era o mozo de Martina Klein, o sea que, ben, non, era un bo papel. Calvin. Eu era, efectivamente. E creo que eso axudou tamén a quitar certos estereotipos que algo están, de feito, había algo moi gracioso neste programa, no Club do Chiste, que, bueno, eu cheguei ali, ningún momento ninguén se plantexou cambiar meu acento, ni nada, o sea, foi algo como aceptado natural e se falaban de cosas do personaxe, sendo acento, pois, como non te van cambiar, de repente, tens que medir un 80, medir un 90. Pero era moi curioso, cando eu viña a Galicia, que a xente me vía e me dicía, ali forzas o acento, eh? Eu dicía, home, claro, al lado dun de Valladolid e un de Algeciras, o que máis acento galego ten son eu, efectivamente. Pero nin eu facía nada de vou ser máis gallego para ser máis gracioso, nin, no, eu falaba normal, falaba en castelán, que nunca traballara en castelán dese xeito, e nada máis. E era curioso como aquí se percibía como allí fuerza. Non, será porque falando en castelán notase máis o acento que, pode que ser, falando en galego. Pode ser, pero a ben cando me tocou facer de Ubiña, claro, miraba os vídeos de Ubiña, e Ubiña falaba así, con ese fuerte acento nuestro. Non? E non había que forzar nada, era falar así, quero dicir, era así, é así como falan. Se ti escoitas e ves, e hai mojollón de vídeos del, porque sempre lle gustou a cámara máis con tontón a tisa, non? Ves que ten esa maneira de falar. Logo, tú non le dijistes, sabe, fala así. Home, papei vídeos dela, punta pala. Non hai que forzar. O que pasa que, bueno, ti escoitas a Luis Suárez, por exemplo, o xogador de fútbol na SER, e Luis Suárez leva vivindo 50 anos en Milán. Falamos moito deso na casa. En Milán. Sí, sí. E Luis, Luis é de la Coru, oístes? Eso non se vai. Sigue tendo o mesmo acento que tiña de... Pero sabes que ele ten percepción de que non o ten, que é o bonito de Luis Suárez. Ah, sí? Claro, porque ele pensa que ele non ten acento galego, que é o bonito do asunto. Que veces radical e dices, Luis, escoita esta cinta un ratito, escoítate un pouco, xa verás. No, pero no... No, no, ele non ten esa percepción. Sí, sí, que é moi chulo, non? Que de repente ele diga, no, yo non te tengo acento ninguno. E preguntabas do galego no audiovisual. Eu dixía onte na entrevista que me facían para o Diario de Pontevedra, que, a ver, quero dicir, de verdad creo que non se pode facer máis con menos, que xa lle gustaría a moitas culturas contar con o noso audiovisual. A supervivencia do idioma é complicada, pero é fundamental que exista uns medios e tal. Pensemos o nivel do audiovisual galego simplemente con tres últimas produccións feitas por productoras galegas: Fariña, Hierro e La Unidad. Son tres produtos que se venden internacionalmente. Os tres en castelán, por certo. ¿No? Eu preguntei a Carlos Sedes por que non facíamos máis cachos de Fariña en galego, porque para min sería lógico que os narcos falasen entre eles en galego ademais, non en gallego. E el me dicía, pues porque isto vais a vender en toda Hispanoamérica e tamén en Murcia. E o das letritas a xente levou moi mal. Non? Era un argumento pobre, pero un argumento. E a min dábame pena, porque creo que si Fariña estaba moi ben, ainda estaría mellor si de repente os narcos falasen entre eles, como se fixo toda a vida, entre eles en gallego, e cando van al médico cambian, non? A diglose dos narcos. Ou a la comisaría, claro. E iso hubiera sido, creo, ideal para mostrar iso. Bueno, iso foi o que pasou, e creo que todos estamos, coincidimos co éxito de Marías Vivas, foi eso. Sí. Non representar un galego normativo, senón que este fala dunha maneira, este fala... Non sabes o traballo que deu. Imagino. Os líos que deu. Eu tiven que aturar a un paisano que cobraba 5.000 euros ao mes por unha puta reunión cada 15 días do Consello de Administración da Compañía de Radio Televisión de Galicia, máis dietas. Sí, porque había que ir hasta lá. Non descartemos as dietas. Non, non, si vienes desde Ourense son dietas. Cuidado. E decirme que nos burlábamos del gallego. E eu dicindo, pero estudiate a normativa, coño, que para eso cobras. Sí. Lete a normativa, verás que é unha variante dialectal, a máis numerosa ademais, e que está vivo e que así se fala, ven comigo a Illa de Arousa, verás como che dir gracias a Jora Jato e Chejín. Pois, se non che justa, botalle azúcar.
pero isto é así. Pois hai que aturar a un individuo que cobraba unha pasta, por ter unha reunión, máis dietas. Que che diga que estás insultando o teu idioma. Ti insultas un idioma que descoñeces, mamalón. Por dicilo suave. Sí, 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 porque los nenos. Más que nada. Por dicilo suave. Home, eu, no audiovisual, evidentemente, como falamos antes, non podemos facer unha análise profunda, no. Tal, pero si do que vivimos nós ou de como vemos. A mí hai cosas que me chaman a atención cando prendo a televisión e tal, e pola galega, e o mediodía hai estes anuncios que normalmente nas outras canles poñen pola noite, e están en castelán, que é unha cosa que me sorprende. De primeira, creo que é unha pena e bueno, ves que ao final resulta que parece que todo é unha cousa así obligada, non? Porque se algo tan evidente como eso que haxa publicidade, o mínimo que lle pides que a publicidade na galega sexe en galego. Ou que metan os pronomes como Feijó, desque voto lle Calfensa a miña terra, dis, hostia, isto é de primeiro, Bichelo, hai un sticker moi bonito, que tal? Que sabe Feijó e pon, te quero. Creo que está mal, ¿no? Entonces, bueno. No, eu creo que de verdad que agora mesmo non hai ningún problema facer unha produción en galego e que funcione. O sea, Bordas Margaridas foi moi ben, Docs era en galego e gañamos festivais en Corea, en non sei donde, premios de interpretación interpretando en galego en Madrid, que a mí eso sí que me fixo moita ilusión. E que va, non hai problemas, non hai complexos, non... Xosa Bordas Margaridas é un exemplo claro que ainda grabado en galego, non? Ainda que a xente non lle gustan as letriñas, igual fora de aquí lle gustan. Claro, a ver... Bueno, Netflix creo que axudou un pouco bastante o subtitulado, non? Creo que a facernos eso e a cultura de, bueno, estás te produtos e queres velo e... Creo que hai moita xente que dende Netflix e que destas plataformas empezou a ver máis as cousas subtituladas, que é moi interesante, ademais, para... Aprendes idiomas. Ou, da base de papar series en inglés, ti ves de Crown 7 veces e aprendes. Fácilmente. Porque, ademais, falan perfecto. Teñen unha dicción maravillosa. E, aparte, bueno... E xa pola razón tan simple de respetar a idea original do actor, de como plantexe a personaxe, de como ela fai, como ela pensou e como ela desenrolou a forma de falar e tal, porque ten moita importancia eso, entonces que de repente sería como mirar un cuadro con un filtro, non é a idea original, e desta maneira que é moi interesante, porque ao final tampouco hai tantas voces, ves? Pois pasanos que de repente Terminator fala como Harrison Ford e fala como... No, aparte, como coñece os dobladores, dijo, mira, aí falando Carlos Reboreda. Sabes, facendo tal. Entón, eu coñece os dobladores, entón, pa min é poñerlle cara, e aí está Mourelos. Claro. E me quita completamente do asunto, e logo, o que di David, ver unha peli doblada. Eu fixen a proba de... e verme doblado en italiano, en alemán, e apaguei nos 20 segundos. Bueno, eu vim en brasileño, é moi divertido. Ten un punto interesante. Olha a cara, era bom ese, né? É fixe, é máis, doblarme unha vez, unha historia que fixe en castelán, doblarme a español latinoamericano. Hostia! Era máis divertido. Que güey! Sí, sí, sí. Bueno, é interesante. É curioso. En ese caso, que preferides, doblar vos mismos? Mira, eu, en alguna ocasión, dixen, casi prefería non doblarme para que a xente lle cantase máis. Quero dicir, aquí se fixeron cousas que eu non entendín, que era doblar a Bardem ou doblar a Fernán Gómez. Voces tan recoñecibles que me parecía completamente absurdo doblalos. E entendemos o castelán, é dicir, eu creo que o que hai que facer é, como se fai noutras culturas, pajar e gastar para que ti teñas a opción de do subtitulado en galego, que non existe case nunca, tes o catalán e o euskera, e o noso non. Pero doblar a Bardem, doblar a Fernán Gómez, parecíame tan ridículo. Eu quero ir a Fernán Gómez con aquel bozarrón que tiña, non? De verdad, eu non o vexo, e que me disculpen, porque entendo que haberá quen opine distinto, e seguramente terán razón. Para min era inaturable. Eu... O de doblarme a mí mismo... Aplaudir, ya aplaudir. O
meu exercicio realmente a mellor opción para min é o subtitulado, porque eu tampouco son doblador profesional, que creo que ten unha técnica moi especial e que incluso tamén o produto pode perder calidad en a que me estei doblando eu a mí mesmo. ¿No? Sendo afición, me parece que a opción máis natural é o subtitulado, pero bueno, depende, eu tampouco teño moi boa voz, o sea, que se me quere doblar a que teño unha voz moi bonita, eu adianto. Tens boa voz, tío, como que non tens boa voz. Pero non teño esas voces así dos dobladores, sabes que... Vaya, sí, contaba de verte chegar, oxe, tal, estas cosas. Daquela viñeches, oxe, ou non viñeches? Efectivamente, ese tema. Que alegría verte por aquí. Que bonito, eh? Sería así doblado. Está un día malísimo. No, é típico de aquí. Bueno. É Galicia. Dis ti, vaites. Bichel, esta película? Non. Ainda está para colgar ahora en Netflix. Estamos doblando. Sí, está unha exclusiva. Sí. Avance total. Bueno, falábamos do vosso traballo audiovisual, pero vos tamén tendes outra faceta sexual. Tamén, tamén esa, pero aparte desa, sí, a los papás sí hablaremos. A das, sí. A los niños. A dos escenarios, a dos monólogos, espectáculos como estamos aquí hoxe. Entón, nese caso a lingua define o vosso traballo clarísimamente, non? Sí. Mira, creo que che vai poñer un exemplo para. No, sí, quero decir, eu utilizo moito material nas miñas actuacións e ás veces explico a xente que, a ver, que o galego é moi bello, que ven de moi atrás este poema, que é unha antoloxía da poesía obscena dos trovadores galaico-portugueses, ten poemas tan maravillosos como este, do 1017, o sea, estamos no 2021, fai 1004 anos, que Joan Soares Coello compuxo este Lucía Sánchez, "Yacedes en gran falla comigo que non fodo máis ne migalla. Pardeus, Lucía Sánchez, dona Lucía, se eu fodervos podese, fodervos ía. Deu modemo esta pisuca cativa." Enténdese, verdad? É medieval, pero... Enténdese. "Veixo vos foder comigo moito agravada, Lucía Sánchez, porque non fodo nada. Deu meu demo esta pisuca cativa que xa non pode sol cospira saíba." Enténdese a metáfora, non? "E de prán semella máis morta ca viva", é un canto a disfunción eréctil, "e se llardese a casa non serguería." Quer dizer, este material que utilizo, eu non sei porque isto non se ensina en bachillerato, porque as criaturas iban poñer atención, e entón optei por utilizar a lingua nos meus propios poemas, poemas que eu compuxen, como este de un home chamado Manuel Emilio Amado, chamado Poema Cheísta, é todo con che, cuidado porque aquí cuspimos e hai problemas coa variante delta, e di: "Chove a chuzos no recheo, cheira a chiculate, chucho un cacho de cachucha no coche, tapacho. Achega ela, achegase a chanzos coas chinelas de charol, facendo chop, chop, chop. Chamarase chicha, ou charo, ou concha. Benche do chollo, da churrasquería de cholo, cheira a chimichurri. Pinchábache como os chicharróns, concho. Que cuchipanda, que chea." É así todo o rato, non? Entón, eu xojo con isto, coa sonoridade do idioma, coa sonoridade do noso idioma, e hai bromas que, como lle explico a un de fora, que o país africano máis galego de todos é un chamado Burkina Faso. Burkina Faso. Ese é un chiste pa nós. Ese non se colle fora, entendes? Non é posible. Pero o noso traballo é eso. É utilizar o inxenio, utilizar o idioma, darlle unha volta. E incluso ás veces desboto chistes porque non son... Para decir... Que tos tes? Que tes? Tos? Non funciona, porque é tose. Entón, habría que dicir, ai que tose tes, e perde, perde, e perde. Perde. Entón, o noso traballo é así, é buscarlle unha volta, é buscarlle un xeito, é buscar un inxenio, unha sorpresa, o humor está na sorpresa, non? E para min é a maneira de saboreala, de disfrutar a lingua, botando afora, creando personaxes, creando xeitos de falar, recreando o idioma de algún xeito, non?
Non sei, ti supoño máis ou menos farás o mesmo, non? Eu creo que no meu caso o idioma é máis vehicular e é o que desprende todo o idioma, esa idiosincrasia que xenera, é o que eu máis utilizo e, de feito, doume conta que cada vez disfruto máis de actuar en Galicia e o galego vai implícito nesto, non? Pero, bueno, agora encanta, teño... Falo así de cousas de... Estou falando nesta época dos nenos e a televisión, non? De estes nenos que se fixeron famosos en Galicia por as súas declaracións. E a verdade é que me encanta que é un cacho que o paso ben eu e creo que é bonito, porque ao final creo que o importante dunha lingua é que non é só unha lingua. A lingua é como a punta de lanza, pero detrás da lingua veñen unha chea de cousas, non? Do que desprende, todo o que significa... Bien. Tenía aquí un traballo de unha profesora universitaria, un traballo importante, que fala do vocabulario sexual galego. E, por exemplo, para a expresión a foda, hai non menos de 100 acepcións. Algunhas tan bonitas como a billar, a cabalar, a jatillar, a rejuballar, a rimar a albarda adiante, que xa é preciosa. Manjar a macheta tamén. Botar un ferranchol, un fichado, un fujete, un furriol, un quenvive, un cancaneta, un ferrete, un canivete, un casquete, un flash. Cabaljar, chincar, chimpar, espichar, cochicar, jalear, ir a Vigo, para os de Cangas. Machacar, mollar, facer alegrías tamén para a masturbación femenina. Ou este que me encanta facer que aplauda a perrecha, non? Que as posibilidades son infinitas. É simplemente coller un traballo universitario feito por unhas profesoras rigurosas que foron recollendo... A ver, usted como di? Tamén cuida o traballo, eh? Facendo recolleita, non? Bueno, o humor tamén está en buscar, en que non se perdan determinadas expresións. Eu que sei, ás veces o humor dancho feito... Vistedes unha nadadora china que se chamaba Cha Pu Zong? Na vistes? Non gañou, pero molaba, verdad? Bueno, sí. Cha Pu Zong, molaba. E Cago Sentao tamén estaba. No, en serio que existe, sí, eh? Sí, claro. Palabra de non, igual que a portuguesa mamona era que quedou de segunda en charto de longitud, sí, sí. Non? Diante da nosa moreniña, non? Pero bueno, é buscar a broma está por aí, o noso traballo é buscala. Que a veces simplemente é recreala, porque claro. Hai cousas que... Están xas feitas. Que xas están feitas. Claro. Eu adoro este rapaz dos carnavales, que coñecédelo todo o vídeo este, non? De que sale están entrevistando nun colexo polos carnavales, estánlle preguntando a un rapaciño, bueno, este disfraz custouche moito facelo e tal, e pasou un por detrás, maravilloso, que se acerque e dí, que lle había costar, comprouno, e marcha, sabes, que ese neno da liria pa taberna, porque eso, esa retranca, porque aparte, é un vídeo, verdad, porque é moi bonito, porque esa forma de ser, de non querer protagonismo, de eu solto a miña e marcho, non quero, non vou disfrutar nin desta broma, eu... Deixo aí, e xa esa picardía que se lleve, non, que é moi bonito, e eu creo que eso, que se contaba antes, creo que vai detrás de todo un idioma, non, dunha forma de ser, do galego, da... Outros días que hai unha cosa moi interesante de porque o rock and roll sona mellor en inglés que en castelán, e porque o inglés é unha lingua que é aguda, e o castelán é llana. Claro, entonces eso fai que teñan máis golpes e... sempre acaba máis arriba, e en castelán é como sempre tendo pop, porque como acaba sempre unha sílaba antes a tónica, e o galego tamén é bastante agudo, nese caso. Bueno, ti tiñas unha cousa moi bonita do inglés e o galego, non? Sí, porque é verdade. Tites pai, non? Tites pai, non? Quer dizer, yes, o inglés o inglés soa moito como dicimos nós, camán, veña, non? Desas palabras, a cona, que eles teñen na boca todo o rato, onde cona, vai de cona, tira pa a cona, non? A cona é o recuncho. Pa nós tamén, non? Hai que ter cuidado co inglés. Que foi? Non sei se foi das primeiras veces que fuches a Londres, cando te metiches naquel bar tan exótico. Ese era mítico. O arcade. Non, era o arcade. O arcade. O arcade, que en Inglaterra ves moitísimo arcade, non? Arcade, tal... Entre aí, efectivamente, era o Bar Arcade, claro, pero eu non o sabía. E era o Bar Arcade, ali en Londres. Sí, destas pasan moitas, joder.
nos vou actuar a Londres, ou iba a actuar a Londres antes da pandemia. Agora hai que falar de ACDC, antes era antes de Cristo, despois de Cristo, agora é antes de COVID, despois de COVID. Nunha época foi antes de Cuiña, despois de Cuiña, non? E noutra foi a cidade da cultura, non? E antes da pandemia, cada dous anos, máis ou menos, eu iba a Londres a atender aos xalexos e xalexas de ali, que había uns 35.000, había máis xalexos en Londres que en Ribeira. Se íbamos a Ribeira, pero saía caro e encima, claro, como as axudas para estas cousas son así a repañota, non sei, sabedes como funcionan as axudas para estas cousas, é o primeiro que chega. Normalmente Carlos Núñez apura máis que os demais. E entón, bueno, normalmente é o primeiro que chega, é unha repañota. Igual os que tedes máis anos lembrades cando nos bautizos, o padriño tiraba caramelos a repañota. Ou como fan os Reyes Magos, que, bueno, van a caramelazos directamente. E hai xente que vai con paraguas a recoller. Claro, xa é a técnica do paraguas. Sí, pois un pouco isto é así. É dicir, tiramos así a repañota e o que o colla. Non? Porque casi sempre collen os mesmos, casualmente. Teñen paraguas. Que apuran máis. No noso caso, pois non chegamos a tempo, claro, chegamos 10 minutos tarde. E, bueno, palmamos pasta. É o que hai. Pero atendimos aos de Londres, que era do que se trataba. Bueno, de tal maneira, fixaste unha cosa, eu lembro que fixaste unha cosa moi bonita ali, que foi cando tú achas no Londres. Para xente que non tiña posibilidad de pagar a entrada. Eso foi maravilloso, unha lavandería en Londres para as limpiadoras do Instituto Cañada, non sei que, como se chama ali o instituto onde van os xalexos. Blanche, Cañada Blanche, gracias meu rei. Cañada Blanche, un sitio guai, tío. E actuamos ali, pero claro, as limpiadoras non podían, e había unha laundry ali ao lado, e dixen, pois pa a laundry. E gravámoslo, foi unha experiencia moi chula de sentilas rir. Falabades dos rapaces, non? Dos teus últimos traballos, do neno dos entroidos. Credes que agora a rapazada de hoxe en día fala como o rapaz do vídeo este da galega? Como vedes ese tema? A rapazada fala como os youtubers. Xente que vive en Andorra. Outro día tocoume facer unha presentación de un programa que ten a xente dos bateeiros. Están intentando que a nova xeración se incorpore ás bateas, porque non só o xalexo ten problemas, sino que hai determinados oficios que os rapaces non queren facer, e as rapazas, os fillos e as fillas dos bateeiros non queren ir á batea porque xa van estudiados, estudiadas, non? O meu amigo Víctor, os dous fillos estudiaron medicina, ningún deles quixo ir á batea, e non hai relevo xeneracional, non hai, non? Entón están facendo unha campaña, dicindo yo rapaz e rapazas que consideren ese traballo, non? Ben, o caso, que me contratan para facer iso, pero contrataron a un youtuber, un rapaz de Vigo que vive en Andorra, e que non podía sair de Andorra, porque teñen que estar ali un tempiño, encerrados. E realmente os rapaces querían ver ao youtuber. Ya parece chiste. A mí me importaba lle tres pitos o que eu dixera. E o youtuber falaba lle en castelán, sí. É así. E claro, eles diríxense a públicos moi amplos e o gallego é para públicos máis pequeñitos. E temos ese problema. A mí preocúpame, pero non sei cal é a solución, a verdad. Home, eu... Claro, a miña realidade... A verdade é que está por zonas. O que está predominando é rapaces falando castelán. E, bueno, aí non hai máis que falar cos mestres e xoves. É verdade que nestas comunidades que conste que empeza a haber xente que son... que están convencidos do que fan e neste mundo youtuber xa hai algún que empeza a facer en galego. Sí? Sí. Empezan a ter peso. En TikTok hai unha comunidade de tiktokeros galegos. Evidentemente non son millonarios, pero son potentes e creo que é interesante. Eu creo que a veces miramos, que xa temos unha edad, miramos os YouTube, os Instagram, así con un pouco de recelo, e creo que é unha equivocación. Creo que teníamos que empezar a captarlos porque falan a linguaxe da xente nova, para a xente nova son referentes e creo que son... A xente facendo contido realmente moi interesante. Eu que... Fui xogador do balonmán e xoguei por Carballo, por exemplo. A min ali encántame porque ali falase moito galego e está vivo.
O sea, allí evoluciona, hay expresiones, tal y como en castelán, y ahora los chavalitos dicen todos, ey, bro, no sé qué. ¿En Carballo? No, pues sí, pues en Carballo, o galego, entre xente nova, teñen as súas expresións, teñen a súa fala, e vai evolucionando. Entonces, bueno, non sei se son pequenos reductos ou un quere ver con... Sempre nos quedará Carballo. Efectivamente. ¿No? Sempre unha esperanza. Pero na Arousa non é así. No, o problema é evidente e, de feito, eu creo que xa incluso cada vez menos no rural, que históricamente, pues, ainda si va aguantando algo, pues, dáse... Ahora sí, vez se escoitas a criaturas. Otro día estaba en la playa, había un tal, un Cristian, allí, y Ana diciendo, Cristian, vaya donde teu pai que se le va a Vila García. Y dijo, papá, está a cubatas. Y ainda topas, pero a mí siempre me dio tanta alegría escuchar a los rapaces, a rapaces a xojar en Jalejo y en Arousa. Era tan habitual, tan, tan habitual. Eu lembro que a miña querida Ana Romaní flipou cando chegou a Arousa e escoitou os críos falar en galego, non daba crédito, non? Pero xa non é así, xa non é así, xa algunha profesora dixo, "Me botanos unha man", e di, "Pero que man che vou a botar?" Entendes? Que che vou a botar? Eu non teño man pa eso. Pois ven a actuar aos institutos, pois vai ti, eu só vou onde se paja. E os rapaces non pajan, cousa que eu non entendo. En Bélxica os rapaces pajan algo por ver unha pequena actuación e empezan desde pequenos a entender que unha Coca-Cola vale cartos e unha actuación vale cartos. E aquí levamos toda a puta vida dando cultura gratis e así desapareceron os grupos, claro. Sí, claro. Si os tens gratis en Souto Maior, pa que vas pajar pa velos? E así foi. Cultura de balde, e ainda o anuncian, Esto es patrocinado por la Diputación, por supuesto, de balde. Pues, maldito favor me faz. La gente tenga que acostumbrarse a que si paja por una cerveza, ten que pajar por una hora de cultura. Poco, pero ten que pajar. Me siento moito, no me vale el populismo de no para el pueblo, porque yo fixen una vez en Ourense y me equivoqué. Rejalei 100 entradas porque nos sobraban con Luis Davila e o Concello nos meteu a 30 yonquis que nos joderon a función. Así foi. Rejaláronas. E aparecieron por allí, era gratis, joder, vaya rollo, entendes? E a xente que pajou ao lado. Pois non, señor. O sea, non pode ser así, non debe ser así. As cousas teñen un valor. E está demostrado, se pajas 10 euros, pos 10 euros de atención. E se pajas 60, estás así. Bueno, ustedes están atendendo bastante hoxe, non sei se pajaron... No, pero si algunha reflexión que teño feito moitas veces. E que tedes que entender. O sea, ni gen... Unha vez, pa actuar en non sei onde era, por alá en Vimianzo, decíame, no. Eu dixen, pero cobrades entrada. No, pero poñemos unha churrascada e cobramos 20 euros. Dixen, moi ben, pois vas facer así. Vas cobrar 20 pola miña actuación e vas rejalar o churrasco. É o mismo, pero non é o mismo. O churrasco vale 20 euros e eu nada. Imos facelo ao revés. Vale? E empecemos a valorar as cousas. Que xa está ben. Eu hai tempo que sigo esa política e sinto moito. Hai que pajar por ver. E se non, non actúo. E ofrécenme 50.000 veces ir a unha verbena, ir a non sei que, a tal... Non, se ti vas cobrar, o me solo faltaba que eu non cobrara polo meu traballo. Pero a xente ten que poñer. E atopamos unha solución moi boa, que xa fuxemos en práctica moitas veces. Típico concello que vas... Non, é que aquí nunca se cobrou. Pois já va sendo a hora. Imos facer así. Vas poñer 5 euros de entrada. 5. E a recaudación vai para a Asociación de Discapacitados. E ese día levan 1.500 euros que lle veñen Juai para pajar un monitor un mes. Pero vale 5 euros. Non é gratis, non vas ali a ver que hai. Pos un pouco de atención. E se alguén se pasa ao teu lado, igual que no cine, tens dereito a dicir, que eu pajei, caladiño, E te evitas o problema. E a asociación ten un diñeiro que lle ven maravillosamente ben. Pero, de verdad, eu creo que, e falo, porque desde moitos concellos de esquerda se leva feito isto. E creo que é un error. Se están dando casos como o de Santiago que dan invitacións que logo a xente non usa. Sí, eso sí que... E logo está o concerto medio vacío. Pois fajamos as cousas ben. As cousas teñen un valor. E se ven Luzcas al actuar, pois tens que pajar algo por vela, coño. Ou se ven Uxía, me da igual. Sabes,
hai que pagar pola cultura, como pola hostelería e como por outras cousas. Pouco, pero xa está ben da cultura de Valdecona. Quedaste sin palabras, Chus. Totalmente. nada, xa imos na reta final da, da entrevista de hoxe. Vamos a preguntar se notades máis crispación na sociedade polo tema do, do idioma concretamente. Se é unha cousa como máis circunscrita ás redes sociais, sobre todo esta xente que di que non entende ou non fai por entender. Eu sí que noto aí, é verdad, unha cousa un pouco preocupante, que non sei quen está argallando ou quen está lanzando esta historia. Foi moi famoso hai uns días o do tweet este de querer reservar en Ferrol. Bueno, pois saíu un tweet de un tipo que chamou a Ferrol para reservar e que dixeron que estaba completo e que deixou pasar 15 minutos e chamou poñendo acento gallego e que le reservaron, entonces madriñe que le teníamos manía los madrileños aquí. Que houve moitos chistes con esto e tal, pero me pareceu moi preocupante porque empecé así a pescudar, a mirar e tal, e de repente había como... Isto non foi unha ocurrencia de alguén que quixo facer un chiste, porque evidentemente é mentira, e menos en Ferrol, teria ningún problema por reservar en castelán, pero máis ben sería o contrario. E empecé a mirar e resulta que había como... O sea, era un tweet, un texto lanzado por alguén desde moitos sitios. O sea, buscando crear unha polémica inexistente, evidentemente, e me parece bastante preocupante que de repente este rollo que facemos la coña de nos imponen el gallego, pero creo que hai que estar moi alerta con estas cousas. Evidentemente, ningún de nós individualmente ten a solución máxima de todo, pero creo que sí que temos unha responsabilidade, polo menos para non estar equidistante ante a situación. Creo que hai alguén que está moi interesado en que estemos enfadados, en que estemos cabreados. Hai unha realidade no galego que é moi evidente que ni está impuesto, ni se está perdendo o castelán en Galicia, ni nada polo estilo, sino que a lingua sí que ten un problema. Como ben decía Carlos, non tiña solución para solucionálo, pero creo que sí que temos que ser conscientes de que hai un problema ca lingua, e a lingua, se unha lingua se perde moitas cousas, e unha pena. Para mí o galego, de repente, é como se te des unha casa con tres habitacións, e o galego é unha das habitacións. Bueno, pois esa habitación terás que cuidala como o resto das habitacións da casa. Nin vas vivir sempre nesa habitación, nin todo o mundo que teña que veña a tua casa vas levar esa habitación, pero é un valor que ten a casa, pois terás que cuidala como o resto da casa, non? Sería unha pena de repente ter esa habitación pechada e ter unha casa e ter unha habitación que nunca se use, non? Pois creo que o galego hai algo moi simple, independentemente de que haxa xente que utilice pa un lado ou pa outro de somos moi galeguistas ou fuera de gallego, creo que nós, como povo, deberíamos decir, bueno, estos que se pelexen. Eu creo que un idioma sempre é un valor, como ben decía Carlos antes, pois actuar en ruso, actuar en inglés, tal, ese é un valor, e que é un valor que temos aquí, sin máis. E, entonces, creo que todas estas historias e todo isto que está nas redes, e que os nenos, e que está moito máis nas redes que nós, e que son influenciables, porque sempre estamos con este rollo de, non, ellos son nativos digitales, non, son nenos, e non son capaces de filtrar realmente, non somos capaces os maiores moitas veces o que é verdade ou o que é mentira como para que se vea o neno. Entón, creo que sí que hai que estar moi alerta con este tema e moi experto, sobre todo para non estar equidistantes, para decir, bueno, eu non me meto, non. Creo que hai que meterse e creo que hai que posicionarse e basta xa dese buenismo de, bueno, todo o mundo tiene derecho a opinar, sí, todo o mundo ten derecho a opinar, pero hai xente que ten unhas opinións e unhas ideas de merda moi fuertes e que hai que decir, mira, si tens derecho a opinar, a tua opinión non vale e é unha merda e non tens razón, ademais. Porque non podemos todos opinar, eu podo dicir isto está cheo e non hai un oco e é a miña opinión, pero a miña opinión é errónea e hai alguén que debe dicir, estáste equivocando e o resto non deben de reproducir, ah, David dixo que estaba cheo, non, porque eu estou equivocado. Entón, creo que isto é importante que empecemos cada un pequenos grans de area para que isto non vaya cara onde dá a impresión de que está indo, que me parece un sitio bastante perigoso. Eu non uso as redes sociais, así que non teño nada que opinar. Afortunadamente secuestraron o meu Instagram. Sí, no, é verdade que... Xa o puido meter no cu o turco, Que favor me fixo. Non sabe o favor que me fixo. Porque ahora xa non tens nada, nin Twitter, nin nada. Quiteime de todo.
Sacáchete, bueno. Pero, ¿tú sabes o tranquilo sí. que vivo? Sí, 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 100%. Pero tranquilísimo, ¿eh? Aparte que a redes fante muy vulnerable. Quiero decir, te empiezan a chejar, mira, qué tal, que si nos podías ayudar, somos de la protectora de animales y tal. Y cada día te piden una cosa sí. y cheja un punto que te fas, que no puedes contestar, porque entonces no fas otra cosa. Si dices que no, eres idiota. Entonces, mira, al final es preferible no estar en ese barullo. Siento no estar en esa guerra, pero yo ya voy mayor para pa andar pelechando con este personal, que se maten. No, sí, enténdete. O pasa que hay un peligro también de esto, que si os dejas hacer, al final ganan ellos. Entonces, ya. cierto modo, bueno, a Carlos vamos a permitir sí, que se retire. Sí, que estiven en muchas batallas, tío. Por eso, pero el resto creo que es importante y por suerte... Pues hay muchos referentes muy bonitos de Sabela, de Operación Triunfo, sí. bueno, a que no manches antes, Ana Peleteiro, que creo que sí. que aún así un referente muy chulo para pa gente nueva y faino desde un sitio muy natural, que creo que, porque realmente hay gente que tiene ganas de que esto se eche una guerra y no es una guerra. Una lengua nunca puede ser una guerra. No. Una lengua es un patrimonio que tes y punto, sin más. La lengua tiene que servir para entenderse y ya está. Y el resto es. E ganas de darlle voltas a algo que non está. Muy ben. Pois nada, seguimos rematando. Decíamos antes que en setembro volveredes a Pontevedra, cobrando, como ten que ser. Sí. E non sei se nos queredes avanzar así un pouquiño como este espectáculo. Creo que vimos Tori, ti e seu. Mais Lucía Veiga. Ah, e somos catro. Ah, vale. A ben Lucía presentándonos aos tres. Ah, ok. E máis unha DJ. Porque en eso sí que fomos moi, moi teimudos, moi testán, sabedes que houve unha polémica aí atrás, que se as chicas eran menos válidas para a comedia ou non. Bueno, unha gilipollez sin sentido. Quero dicir, ti dalle unha rapaza as miñas horas de actuación e verás se non fai virguerías, entendes? Porque ao final isto é darlle, darlle. Pero a única escola que temos os cómicos son os bares, non hai ninguna escola onde te aprendan a facer comedia. Tens que subirte, probar e un día vaiche mellor e outro día vaiche peor. Pero ti e eu non temos o problema dos tres desgraciados que van a estar aí meténdose coa chavala, entendes? Ti máis eu non temos que aturar ou sí, pero ti nun momento dado ofreces e posas a man e di mira, douche con ela aberta. E vas daqui a Illa de Tambo, entendes? Tinda yo podes dicir, Pepo directamente dai unha hostia e mandaos a Illa de Tambo. Pero unha rapaciña, sin experiencia, é soltala pa os lobos. Casi todas acaban dicindo, mira, non me compensa. Non me compensa aturar a esta manada de gilipollas que veñen pasados de farlopa a meterse coa rapaza que está actuando. E esa é a única razón, non hai ninguna outra razón para que sexa difícil atopar cómicas con experiencia. Hainas, pero son moitas menos comparativamente. E nos fomos moi teimudos. E entón, en Pontevedra, en Coruña, en Vigo, en Ferrol, en Lugo e tal, temos ter unha presentadora de luxo, que Lucía Veiga, unha cómica extraordinaria. Y en otros lugares, conmigo estuvo Carmen Méndez, y otros días está Leticia Sola, y está Marita, y hay más gente. ¿No? No es fácil atopar un plantel de cómicas con experiencia. Pero si no le damos oportunidades, no van a tener experiencia. Así que cómicamente va mucho por ahí. ¿Sabes? Y aquí estaremos David, Tori y yo, e Lucía Veiga presentando el espectáculo, y una moza DJ, pareciéndonos muy importante también. Tenemos tres. Rapazas DJs que se van a ir alternando para completar o espectáculo. É un espectáculo de monólogos e xa está, pero con esta característica que creo que é moi interesante. Bueno, con unha montaxe moi bonita, sí, sí, realmente... Vamos, pantallas e... Bueno. Si non chove... que dijo que hubiera o Bran. Xa ten que vir moito do revés. Si en setembro hai Bran seguro, claro. Sí, no setembro viramo cando vai a Arxentosa. Como despois da peregrina, o Bran encima. En canto haxe que traballar, vengo e vou tempo, xa verás. Isto vai así. Moi ben, pois non sei se podemos darlle paso a se alguén quere facer algunha pregunta. Ah, mira, sí. Que interesante. Quedou todo moi claro. É un momento moi difícil. Sí. Por de arriba tamén, ainda que pagarades entradas máis baratas. Ah, non, aquí é gratis. É a mínimo arriba, caballo.
Bueno, pues nada, si ninguén se anima, despedimos vos, damos vos... Mira, Lili. Ay, ahora, ¿ves? Y gracias por facer la primeira pregunta, que sempre é a máis complicada. Sí, a partir de aí haberá máis, casi seguro. Dime. É importante que a xente, a parte de que se paga, pague tamén por verte, que non pague por verte apagándote a ti. Expliquei xo, creo antes, igual non me expliquei ben. Eu creo que non se ponga a mesma atención. Creo que dixen que se pagas 10 euros, pos 10 euros de atención, e se pagas 60, pos 60 euros de atención. Non é o mesmo. Que se eu recordo unha vez actuando en Baiona, hai anos, cando ainda non me poñía tonto con isto, iba con DJ, con un espectáculo con hostia, Uxía Pedreira, David Salvado, era un molestar aquel espectáculo. Claro, actuábamos na praza de Baiona, gratis. Que pasou? Que durante a tarde todas as cadeiras foron ocupadas pois, por xente en xeral da miña idade ou máis, maior, que estaban ali, a ver que había. O noso público todo detrás, o que viña a ver o espectáculo de pé. Menos mal que había un poema moi heavy de entrada que decía lo que sobran en España son putas e maricones e entón empezaron a marchar. Indignados. Aquí collas pasa con algún igual. Berro de fuera, fuera e tal, pero marcharon e xa veo noso público. Se sentaron ya. E a partir de aí tal. Este é o problema, querida, porque creo que te recoñezo esa voz que me acompañou tantos anos, non? O problema é ese, que digo que non se paga, non se valora. Non hai ninguna outra razón máis que esta. Sí. É o que che dixo. Que se cobre e que se ponga un prezo razonable e que ese diñeiro se destine ao asilo. É que me dá igual. Entendes? Vai a ver que se vai a beneficiar. Que bueno, sexa o asilo, que sexa... dame igual, seguro que hai mil asociacións en Pontevedra que estarán desexosas de recibir os 1000 ou os 2000 euros que se van a recaudar aí. 5 euros, un Cuba Libre. Sabes? A min que se paje menos de un Cuba Libre por unha actuación, oféndeme. 5 euros por un Cuba Libre, non te segue tempo que non sale. Dime, onde está ese sitio? Na illa son a 4, se allí subín. Bueno. E poñen chasiata a mitad, Son máis brutos. Pa que che faja má. No, mira, neso eu creo que a todos nos pasou unha vez, alguna vez, cando vías os carteles das festas, a música o viviu moi... Nós creo que fomos sempre de perfil máis baixo e... Bueno, ti baixo. Pero bueno, nos bares fomos actuando e sempre... É verdade que a cultura que moito iniciou na el de cobrar... Entón, nos fomos salvando bastante. Pero os grandes grupos da música que empezaron a facer esos concertos gratis... E chegou un momento que podías ver un sitio como Pontevedra ou grandes vilas que tiñan unha semana de concertos e a xente queixándose en plan de... Uf, que flojito o cartel este año, yo no voy. E o mellor 5 actuacións totalmente gratuitas e tal, e aí é onde ves que a música se devaluou moitísimo, non? Algo que debe ser un fito ou, bueno, unha alegría que viñeran eses grupos, que habrá algúns que che guste máis ou menos, de repente, bueno, vou a ver o que hai, estou un rato, marcho, e creo que iso foi un gran problema, que agora cambiar esa inercia creo que vai ser moi difícil e un traballo moi grande, pero bueno, está claro que... Pero estou convencido. Creo que hai que facelo. Que se o Concello pon unha actuación na ferrería, nese palco, para as que sexan 300 persoas que poden caber aí, ou 400, non sei, e pon 5 euros, e se explica que eses 5 euros teñen un fin, ninguén vai protestar, e ninguén vai estar ali ás 5 da tarde pa coller o sitio e a ver o que hai. Ou como en Santiago, coller 4 convites e non ir. Sí, de Santiago sí que está sendo terrible. Escandaloso. Sí. Escandaloso. Ah. Es decir, escandaloso. Se fai bo día de playa, non vou, e se me cadra, pois vou. Escandaloso. E entón, eu creo que o mellor sistema é este. É poñer un precio razonable, darlle un fin a ese diñeiro, que non o concello dixo, oi, que non é pa nos, que isto vai pa aquí. E xa está. E con eso te evitas
todas esas cousas. E a maiores, efectivamente, se ti pagaxe 5 euros, o do lado vai estar caladiño, pola conta que che ten. Porque tes o argumento para chamar a atención, como faz no cine. Se a gente non se comporta, diré, te pagué unha entrada, chato, eh. Sí, é máis fácil, bueno, de contagiar. Recintos cerrados. Recintos cerrados. Quer dizer, para cobrar, ainda que estén de pé, un recinto cerrado e punto. Sí, sí, de Juan. Quer dizer, nós estamos facendo cómicamente en espazos grandes. Vayamos, non impedimos que quen este atrás da valla escoite a actuación, porque é ridículo, ou a xente que está nos pisos, pero quen queira estar sentado, cómodo e vendo, pois pues, que paje, non? Eu son partidario disto, sinceramente, e admito que podo estar equivocado e que outra persona me dirá xa, pero hai xente que non ten, e digo, bueno, bueno, non che dixo que non, sabes, pero... Bueno, que a raíz de todo isto, creo que o da lingua, da tal, ao final está no de sempre, que o máis difícil que a educación, eu creo, pero bueno, porque está todo, falabas dos nenos de Bélxica, e... Sí. Porque se o tes como algo natural, e o viviches desde pequeno, e no teatro vivímolo moito de que se lles obliga os nenos a ir a ver os montaxes do CDG, que moitas veces son cousas que nin os maiores van, e o primeiro contacto que ten un neno é ir gratis ao teatro, wow, a ver unha cousa que é infumable, pois ese neno se lle das unha lata de gasolina ou mechero que fará queimar o teatro, se pode, claro. Como esa persona despois de adulto lle dís, vamos ir ao teatro, pois non vai ter cariño por eso. Non? Entón, ao final, todo ven desde abaixo, e ca lingua, pois, o mesmo, o sea... No, eu sei que así as miñas amigas, as de Alma, que viven en Bruxelas e que son pandereta e as jalejas, pero viven ali, eu fora ali con elas porque lle escribira unha letra para unha canción e elas me explicaron que elas fan concertos didácticos nos coles, pero que en Bélxica os críos acostuman o hábito pagar unha pequena cantidad equivalente a mellor a 2 euros que poden ser sustituídos por un traballo para a comunidade, ¿no? Pues rejar as plantas, e entón non pajas. Pero en todo caso, hai un esforzo por, un pequeno esforzo económico ou un pequeno esforzo personal para acceder a ese acto. Entendendo que eso ten un valor. Esto aquí, si pasa, sí, Carlos, se monta unha... Monta, pero como va a pagar el niño por ver unha cosa? Por ver unhas pandereteiras. Por ver unhas pandereteiras. Claro, claro. Claro que pero é que é así. Sí. Ou educas ao personal. Calquera neno sabe que para ter un xelado ten que ter unha moeda. Que sin a moeda non lle dan. Bueno, pues ten un xelado cultural. Claro. Hai que ter a moeda para acceder. Pero é que isto xa é... falar do sexo dos anxos, pero é que estiven pues, antes de onte en Melide, no museo que ten ali, que a verdade que é moi interesante, e contaron, era un museo arqueolóxico e foi evolucionando cada vez máis en etnográfico, non? E está todo feito con donacións do pobo de Melide, de ali, que recrean un pobo. A verdade que é moi bonito. E tiñan un tear e foi maravilloso como conseguiron que o señor lle dera o tear. Porque o señor dixo, mira, eu esto iba pa leña. Eu, se me dades a mesma cantidade de leña que iba a sacar polo tear, eu rejálolo. Entón, o Concello de Melide levou un remolque de leña e recuperaron ese tear. Que chulo. E é chulo, pero por unha parte, unha pena como ese valor que se ten na casa, como non se lle dá valor, non? Eso tan bonito e todo que somos nós, ao final, non? E, bueno, ali conseguiron ir recuperando esas pezas e, ao final, pues, ver unhas pandereteiras, escoitar unha actuación nosa, esas ferramentas que temos na casa, pues, todo eso, se non empezamos a dar valor, perderase e haberá un salto xeracional que despois pues, quedará todo en usos e costumbres para os museos e punto, ¿no? Bueno, pois nada, deixámolo aquí con estas reflexións. Moitas grazas aos dous por estar aquí con nós. Quen nos estea vendo, recordamos que mañán as entrevistas chegan ao seu fin coa quinta entrevista, esta conversa, unha espectacular parella, casi tanto como a vos, que son Pili Pampín e Ortiga. Uau, wow, como? Pili Pampín e Ortiga. Estou por vir, teño por internet. Pero tens que entrar no Instagram. Instagram xa non teño. Vente logo, vai ser mellor que veñas. No. É a xoito. A xoito na Ponte do Burgo, se non chove. Se non, bueno, estade atentos ás redes do Concello por si acaso. Bueno. Gracias, Pedro. Muchas gracias. Gracias.